Moi boas, que tal? Como estades? Antonio, María. María, Eu saudar así con un pouquiño de medo, eh? David, xa non tes carteira. Xa non teño carteira, No, non? no, no. Bueno, que tal? Moi ben, Todo ben? que tal tú? Estupendo. Pois estou moi contento hoxe, E a eso? verdad. Estou Por moi que? ilusionado porque outro día conocichedes o Antón mentalista. Sí? Pero hoxe vades a coñecer o Antón mago. Ah, que tamén eres mago, non solo mentalista. Si, vai nun pack todo, non? Vale, vale. Bueno, o que vou facer hoxe para vos non é un truco de maxia, ao uso, non? É máis ben unha obra, para min é das obras da cartomaxia máis emotivas, vale? E quería dedicarllo a Miguel Aparicio, que é o seu creador, que xa non está entre nós. Me parece moi bonito. E dice así: hai 4 dimensións no tempo. Temos o pasado, o presente, o futuro e unha cuarta dimensión que podemos chamar dimensión onírica ou dimensión dos soños. Vale? Eu pregúntoche, Antonio, Sí. que nos quedaría sin estas dimensións, sin isto? Que nos quedaría? Pasado, presente, Futuro e os soños, que nos quedaría sin isto? Nada, non? Nada, absolutamente nada. Pero nada, de nada, de nada, de nada. Cada unha destas dimensións divídese a súa vez en 3 diferentes, vale? Porque o tempo absolve, disolve e resolve. O pasado é nostalgia, é recordo, é añoranza. O presente é inquietude, é ocupación, é preocupación. O futuro é ilusión, é proxecto, é esperanza. O pasado, pola súa condición de pasado, non é, foi. O presente, pola súa condición de presente, todavía está entre nós. Pero no momento no que decimos presente, ese presente xa é pasado e non quedaría nada. De nada. De nada. Gracias. O futuro... Perdón. Ui. Hubo aquí un pequeno problema, perdón. O futuro é o que está por chegar. E cando chega, solamente nos queda desfollar a margarida. Sí, non, sí. E solamente nos quedarían os soños. Pero solamente no momento no que os vivimos. Cando é tan cerca, ademais.